Hello, babe. Today. Moi benvidos, hoxe temos con nos a Elena Girón, cineasta e docente, cuxo traballo indaga nas relacións entre a mitoloxía e o materialismo, e o seu partner, o seu compañeiro en moitos proxectos, Samuel M. Delgado. Os seus filmes foron programados en festivais internacionais como Toronto International Film Festival, como no Festival de Film Locarno, no New York Film Festival ou no Festival de San Sebastián, entre moitos outros. Realizou xunto a Samuel, tanto Elena como Samuel, realizaron xuntos filmes como Irmandade, Prus Ultra, Montañas Ardientes que Vomitan Fuego, Sin Dios ni Santa María, e instalacións e performance tamén aquí Los Dioses Están Presentes, No Hay Tierra Más Allá e tamén Ejercicios de Escucha. A súa primeira longametraxe, Eles Transportan a Morte, que se estreará o vindeiro 13 de maio, creo, ven de ser seleccionada para o programa Ikusmira Berriak do Festival de San Sebastián e Tabacalera, entre os proxectos do Estado Español. Benvidos a ambos a Cinema Lobeira. Hola, ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Imos dar paro de primeiras, pois como estamos neste orde, imos dicir a Sofía que lance a primeira. Eu quería comezar por la parte así máis técnica, digamos, de nivel de producción. A mí sorprendeume moitísimo a escena coas tres carabelas de Colón na noite, recortando a súa silueta, facendo así como unha ameaza sobre os protagonistas. Como se realizou esa escena? Foi CGI? Son barcos reais de verdad que puidestedes gravar? Hai algún trucaxe, algunha maqueta? Pois, isto durante moito tempo sí que estivemos vendo estas reproduccións das carabelas reais que existen. Sí que estivemos pensando, de feito, había unha parte do guión, durante a etapa de reescritura do guión, que había toda unha parte que sucedía no interior destas carabelas, digamos, que tiña unha especie de protagonismo especial. Pero, bueno, finalmente, a vida, como sabedes, é máis complicada. Entón, bueno, despois tuvimos que eliminar toda esa parte. Digamos que, bueno, esas carabelas que vedes na película realmente son efectos que quedaron, penso que quedaron moi moi ben, pero si non son reais nin nada parecido. A verdade é que o maestro que as fixo, que la mosa Pablo, pois a verdade é que ten un talento increíble e si que nos mandou así como moitos, traballamos moito sobre como tiñan que ser estas embarcacións para que foran directamente facilmente reconocibles, que con eso, con dous trazos, ¿no? Unhas velas, estas carabelas, de alguna maneira desde o inicio da película, pues xa nos contextualizará ben, ¿no? Onde está, bueno, onde non, pero a data, ¿no? Na que estábamos, da que partíamos coa película de forma como moi moi rápida, sin dar máis explicacións, digamos. Entón, era importante que se entendera ben. Sofía quedou sin subir en carabela, que era o que máis ilusión lle facía no mundo. Rodar nas carabelas era complicado porque se move moito, o sea, non era nada fácil tamén, ¿eh? Cando se caeu toda esa parte, por unha parte tamén respiramos de alguma maneira tranquilos porque non é tampouco nada fácil. Sí. Falando xa de, por exemplo, referencias cinematográficas, que referencias de outras películas, por exemplo, tedes, tiñades un pouco para facer esta? O sea, que tiñades alguna, claro. Pois, bueno, sí, que hai un montón de pelis que tiñamos aí de referencia. Sobre todo nos interesaba moito esta idea de non facer unha peli, digamos, historicista, sino máis ben buscábamos generar a ilusión dunha época, non? Unha posibilitar un pouco ese posible encontro con esos espectros que podían poboar esa época. Digamos que nos interesa máis a idea de evocar, non, que de representar ou describir unha determinada época. Entón, neste senso, sí que nos gustaba moito o cine de Pasolini, non, que nos gusta moito como el aborda
digamos, a posta en escena das súas películas, non? A liberdade que el ten tamén a hora de por exemplo, de tratar o vestuario, non? Ou o atrezo e demais. Sí que foi como unha referencia importante eso, a nivel de pensar sobre todo no vestuario e na posta en escena, non? Sí, después también el cine de Herzog, ¿no? De las ficciones históricas como Fritz Carraldo, ¿no? Esa idea de hacer una representación histórica muy cercana a lo contemporáneo, donde lo que importa son los personajes y su relación con la naturaleza y con el paisaje, y no tanto estas grandes recreaciones de espacios, sino ir más a lo más minimalista, ¿no? Uh-huh. De feito, estar casi todo rodado, digamos, fora, en exteriores, tamén axudaba un pouco a isto. Hai pouquiños interiores, e os que hai, bueno, tampouco son moi oscuros, ou non teñen prácticamente non atrezo. Isto tamén nos interesaba moito, non? Narrar tamén desde o mínimo e imprescindible. Respecto a isto tamén, pouco como centrándonos no vosso aspecto como directores, como autores, eu reflexionaba que, bueno, que no estilo de cada cineasta suele primar un aspecto artístico, non? Por exemplo, bueno, algúns prefiren que se note o uso expresivo da linguaxe cinematográfica, o capturar a emoción humana a través do rostro, a poética do movimento, a estética do fotograma, que cada fotograma parece un cadro, etcétera, etcétera. Cal sería o aspecto que decidiste desprimar na vosa dirección? Complexa pregunta, ¿eh? No me tampoco te hemos tan pensado como algo concreto, así como un estilema así concreto que podamos ter, porque penso realmente que todas las pelis que temos, desde a primeira a última, sí que foron mutando, digamos que non son diferentes. Esto sí que nos parece como algo bo, no sentido de que sí que pensamos moito como materializar, digamos, esas ideas que temos, como chegar a formalizar de alguna maneira esta película que temos pensada, non, esta narración que temos pensada na cabeza, levala a cabo. Entón, sí que a forma das películas sempre pensamos que teñen que mutar en relación ao seu fondo, en relación ao seu contido, e precisamente ese equilibrio entre fondo e forma pois é algo que temos moi en conta e que sempre nos pensamos que das cousas que máis nos costa pensar, non? Entón, realmente, non sei que contestarche a isto. Sí, tal vez también el trabajo con la materialidad de la película sí que es como una especie de constante que tal vez nos lleva a buscar ideas en relación a eso, ¿no? Que nos interesa mucho que la imagen sea como palpable, ¿no? Nos interesa mucho la imagen líquida más contemporánea, sino buscar sensaciones y algo e imágenes que puedan convertirse en texturas en pantalla, ¿no? Y romper esa especie de planicie blanca que viene siempre impuesta, ¿no? O esta línea de cine de nuestro tiempo en el cual lo que prima es la definición, ¿no? Creemos que nos interesa tal vez más la parte expresionista que la parte de retrato, ¿no? que la parte más naturalista del cine, ¿no? No nos interesa mucho el naturalismo. Sí, de feito, quizá a través de este trabajo analógico, a forma también que tenemos de generar, digamos, estes universos tan particulares, ¿no? Eso sí é verdade. O traballo non só con, bueno, con 16 milímetros, sino tamén con moitas partes, que tamén isto ven da nosa tradición nas curtametraxes de traballar coa nosa cámara pequena, unha Bolex, ¿no? Con material incluso ás veces caducado, ¿no? Con material 16 milímetros caducado, que moitas veces tamén revelamos nos artesanalmente. De feito, algunhas partes da película están feitas desta maneira e por eso teñen estes rasgos característicos, como a parte na que aparece a momia aborixe, os artegos, ¿no? E tamén, bueno, digamos que eso é verdade que forma parte un pouco da nosa filmografía, de alguma maneira, si se pode decir así. Sí, no, e é certo, é que a textura palpable do metraxe está aí. Isto está moi conseguido, enhoraboa. De feito, eu non tiña claro que eso
que esas partes fueran realmente celuloide o estuvieran tratadas posteriormente en pospo metiéndole ese tipo de efecto, ¿verdad? No, eso es el resultado. Nosotros revelamos con un tanque lomo de 16 milímetros y con procesos cruzados de laboratorio, así que hemos ido como investigando mucho en los cortes también. Y el resultado ese de imágenes cambiantes tiene que ver con eso, con la variación de temperaturas y con químicos que no son específicos para el revelado del material que estamos revelando y crean alteraciones que en algún punto controlamos y en otro no. También hay una parte de azar en eso. Una parte de sorte, ¿no? Es importante. Sí. No, en el efecto, si ves fotograma a fotograma esas partes, ¿no? Cada fotograma é diferente, ¿no? Non hai como unha continuidade entre, ves o nervio, ¿no? Do fotograma, entre unha imaxe e outra sempre hai algún tipo de diferencia, ou claro, se xa fixo, ¿no? Digamos. Entón, en parte ten que ver tamén coa animación, ¿no? Todos estes fluidos, ¿no? Que vemos na imaxe ten que ver con eso, porque unha imaxe que é moi cambiante, é mutante, ¿no? Se me permite, Paco, que agora a seguinte vai ser a primeira de Paco, pero vou vos facer unha breve pregunta. E non tedes medo cando estades nunha rodaxe desa índole, no? Con unha producción desa índole, estades rodando nese paraxe, nese momento tal, a que despois saia mal ese revelado polo que sexa e que dedes en esa toma ou en esa escea que era crucial que estivera e non poida estar porque de repente fai puf e pérdese. Hay que ser metódico, ¿no? También puede pasar con un disco duro. Sí, os discos duros dannos moito medo. Pero tamén é verdade que a nosa primeira película, que é Indios en Santa María, aí marchamos a rodar con un montón de stock, digamos, de 16 milímetros, que probáramos antes con as probas e demais, pero bueno, que era material moi caducado, que non sabíamos moi ben en que condicións había estado. Despois desa curta, na que tampouco sabíamos revelar moi ben, de feito, aprendimos, ¿no?, moitos procesos, digamos, facendo esa película, pois despois dese medo atávico a que puidéramos estar rodando algo que non saíra para nada, por completo nada, penso que estamos tamén un pouco curados nese sentido. Estás curados de espanto. Eu xa veño cunha pregunta así medio malévola. Durante toda a película hai moita natureza e, bueno, o que se ve son personaxes andando e escapando, casi como se fose unha road movie, pero a pé. Eu vina, gustou unha película, pero estaba vendo a película con medo a que todo ese proceso me saturase, me resultase aburrido e quixese parala, ou quixese irme da sala, estaba vendo a película, ou dixera, ou me quedase dormido, ou algo similar. Non pasa, pero sí que hai esa sensación. Vos como cineastas non estades co medo a, Dios mío, e se ao final cando montemos isto resulta un tostón para que non está vendo e non a disfruta ou non lle remove algo ou non dou tocado a fibra sensible dos espectadores? Eu cada vez estou máis segura de que si te durmes nunha película non ten por que ser algo negativo. Quero dicir, podes dormir, despertar e continuar, e non é tampouco algo, a mí me pasa a veces, e tampouco o vexo como algo tremendamente malo. Penso que o aburrimento tamén é algo bo, que temos que fomentar un pouco máis, que nos dá pé a pensar en moitas cousas. Non penso que a película de feito sexa moi, moi lenta, pero sí que entendo que ten como un ritmo, unha cadencia, que ás veces sí que pode, digamos, ter esta parte máis sonolienta, como ti dís, non? Ou lenta, non? É un ritmo que quizás xa non estamos tan acostumados, pero porque tamén estamos, como agora mesmo, vivindo nunha realidade que hai como unha superproducción de imaxes que tamén penso eu que non nos deixa vivir tampouco, non? Con esta política de atención que está constantemente bombardeándonos con imaxes, estamos xa pouco acostumados simplemente a deixarnos levar por un tempo un pouco máis humano.
eu penso, para min, no? Hai certas paisaxes e demais que sin o tempo necesario para de alguna maneira poder velas ou sentilas incluso, porque a veces é un tema tamén máis sensorial que intelectual, digamos, de alguna maneira, non unha película tremendamente narrativa, sino que ten moi en conta tamén este lenguaxe máis asociativo, no? Máis con ese lenguaxe que ten que ver con unha experiencia tamén máis sensorial, non? Isto para nós polo menos nos importa moito, porque pensamos que tamén nos aborda un coñecemento moi distinto que pode ser da trama ou a linealidade causal, digamos, dos acontecementos, non? Eso nos interesa moito tamén indagar por aí. Sí, bueno, pareceume que o deseño de Son ten unha importancia moi relevante nesta película e quería, bueno, un pouco preguntar por este tema, non? Que sí, trabajamos con Carlos García, que es un diseñador de sonido colombiano, que de hecho estuvo muchos años viviendo en Santiago y trabajando en Cinemar. Sí. Después mezclamos el Cinemar con Emilio y durante todo el proceso lo que buscábamos era como crear un universo sonoro particular, ¿no? Porque tiene que ver con esta idea de que no estábamos haciendo una película historicista que pretenda recrear una época fielmente, ¿no? Sino todo lo contrario, ¿no? Simplemente la película está ambientada en un tiempo pasado en general. Y eso nos da la libertad de crear un universo particular, porque lo que sucede en la película no tiene ningún rigor histórico, ni lo pretende, sino que lo que buscamos es crear un universo particular en el cual, desde el cual podamos sentir y reflexionar sobre cosas que nos afectan en términos culturales y de construcción política, ¿no? Y desde ese punto de vista teníamos como libertad para usar grabaciones de campo de distintos espacios, para espacializar mucho la mezcla de sonido. En sala el sonido se disfruta mucho porque es muy, muy inmersivo, trabajamos mucho con esa sensación, con esa búsqueda de inmersión. Y también la cuestión del trabajo con la música estuvo muy ligado al diseño del sonido, ¿no? Íbamos haciéndolo de la mano, ¿no? De forma que por momentos no supieras cuándo ha empezado la música, ¿no? Sino que en algunos momentos los ambientes se van convirtiendo en música poco a poco. Uh-huh. Y de repente escuchando una melodía, pero no sabes cuándo ha empezado. Nos interesaba un poco crear esa especie de atmósfera unificada para buscar esta inmersión en la sala, porque nosotros seguimos haciendo las películas para verlas en una sala y hay como un 95% de trabajo que no se siente, no aparece y da un poco de pena. Es como ver una especie de maqueta de lo que será, digamos. Claro, eu quería vos preguntar nesa línea, porque eu estaba vendo, o sea, eu esta película vina no ordenador. Entón, vela en sala debe ser moito máis disfrutable e estaba imaginando a perda de calidade que supón vela nunha pantalla dun ordenador a vela, o sea, estaba imaginando como podía ser isto sendo emitido pola televisión de Galicia e non a hasta donde llegue, ¿no? Sí que hai unha especie de función de divulgación en esta outra formas de visionado, ¿no? Evidente, todos hemos visto muchas películas, hemos descubierto mucho gracias a eso, pero también creo que siempre buscamos volver a ver en una sala las películas que hemos sentido que no estaban en su mejor marco, ¿no? Entonces, bueno, son como distintas vidas del proyecto. Por que o formato elixistes chamarlle longametraxe cando ao mellor estaba máis próximo ao mellor a unha mediametraxe ou mesmo quitándolle algunha duración podíadela encadrar en curtametraxe? Por que longametraxe? Hombre, estás hablando de quitar más de 15 minutos de película para que no sea un largometraje. Longametraxe, entendo que se entende longametraxe máis dunha hora. Sí, claro. Sí, pero bueno, eso tamén son formatos que non, quero decir, a nos nos gusta pensar as películas sin esa distinción curtometraxe, mediometraxe, largometraxe. Cada película debería ter a longitude de vida
quero dicir con isto que unha película que dura 3 minutos non é menos que unha película que dura 60, non? En isto hai unha xerarquía, digamos, establecida que un pouco triste, non? Porque moitas veces as curtametraxes pues, non se poden ver no cine, non se poden disfrutar, digamos, en lugares tamén para os que foron creadas, non? Isto é un pouco, bueno, algo que non nos gusta demasiado, non? Estas distincións que se fan, pero entendemos que hai etiquetas tamén, como cando encadra unha película de aventuras ou de acción, pois entendo que ten que haber estas etiquetas para taxonomizalo todo, pero é verdade que, de alguma maneira, cada película debería durar o que ten que durar. Sen máis, non? Podo matizar un segundinho a pregunta, porque iba máis na línea de se había unha decisión, o sea, se vos como directores e guionistas e tal, se deseaba que durase iso, se había un proxecto de que durase algo máis de tempo ou de menos, se influía o presuposto, se influían os días de duración, o sea, as posibilidades de tempo para gravala influen no tempo que finalmente dura, porque ao final son proxectos limitados en espazo temporal e iso pode te levar a que dure máis ou dure menos. Quero dicir, a visión inicial que ti tes como creador, ao final non acaba sendo de todo o que acabas producindo. Non sei se me explico. Sí, claro. Total, claro. Sí, teníamos como, claro. Hubiéramos necesitado más tiempo para incluir secuencias que no están finalmente en la película por una limitación de presupuesto y de logística, ¿no? Pero al final creo que todas las películas se hacen así, ¿no? Da igual que tenga muy poco presupuesto o muchísimo presupuesto, hay un momento en el que hay que adaptarse, ¿no? Nunca es infinito. Y nosotros rodamos 4 semanas en total, 2 semanas en Galicia y 2 semanas en Canarias, y la verdad que fuimos muy, muy justos de tiempo, a pesar de que lo que hicimos fue invertir mucho más tiempo en la preproducción para ir de la forma más precisa posible. Nada, aquí iba a comentar o las imágenes de Volcán, que quería preguntar por esas imaxes de onde salen. Pois son as imaxes que conviviron con nós fai anos que as coñecemos. Sempre quisimos traballar con elas, nos parecen unhas imaxes moi seductoras, sobre todo porque están feitas por unha persoa que, amateur, digamos, que estaba rodando esas imaxes para ternos o arquivo personal. Son imaxes en Super 8, feito aí o único cambio de formato realmente que hai este. As encontramos na Filmoteca de Canarias, son as imaxes da erupción previa a esta última que hubo na Palma, e son do volcán do Teneguía. As fomos a buscar a Filmoteca e as volvimos a escanear, digamos, para ter estas imaxes coa calidade de vida para que non saltase moito cando se introducisen, digamos, dentro da propia narración da película. E fixemos un pouco esta su caso un pouco de volver a escanealas para non ter con isto. Pero bueno, son moi bonitas por eso, porque teñen tamén estes fallos de enfoque, de este color un pouco azulado que ten que ver tamén con estar, digamos, non abandonadas, pero bueno, un pouco como vese o paso do tempo, digamos, nas imaxes, ¿no? O paso do tempo e da humidade e todas estas cousas. Eu tiña unha preguntiña tamén que se, bueno, escoitándovos se me acaba de ocorrer e me parecería interesante. Cando estades na primeira fase que tedes a idea, empezades a buscar apoio, producción, nesta fase na que se fan os pitch, todas estas cousas, atopastedes algún tipo de, digamos, rexeitamento ou medo por parte dos produtores ao tratarse dunha peza ambientada no pasado, a ser non historicista, pero sí histórica? Bueno, nosotros tenemos suerte porque normalmente no tenemos que pasar mucho por pitch y estas cosas porque siempre trabajamos con la misma productora. Trabajamos como con El Viaje Films y con Filmica Galaica, que son productoras amigas de las que hemos trabajado en otros roles, en muchos proyectos. Y nuestra relación es distinta, ¿no? Nosotros no,
a veces tenemos que pasar por ese tipo de eventos, pero casi más por algo protocolario que por algo útil, ¿no? Nuestro cine no se mueve en esos códigos industriales. Tampoco, como obviamente pasaría lo que dices, no funciona. Un productor que está buscando proyectos en un pitch no le va a interesar esto, ni a nosotros trabajar con él, así que no perdemos mucho tiempo en esas cosas. Hubo ainda así na productora co que traballade sempre hubo ese, bueno, ese apoio incondicional, sabendo que facer unha producción doutra época implica uns custos e uns... Sí, porque realmente non implica moitos máis custos, porque como ves a peli, realmente é unha peli moi desnuda en ese senso, e non é como unha película que en ese sentido os gastos se foran en gastos, por exemplo, de vestuario, de atrezo ou de, foron outro tipo, non? De home, se hubiéramos rodado nas carabelas, por exemplo, sí que eso hubiese sido como unha gran partida, digamos, non? Pero é verdade que, bueno, adaptándonos un pouco a, non, a partida que tiñamos, pois penso que non. E ademais que son como productoras tamén coas que traballamos previamente tamén noutro proxecto que se chamou Plus Ultra, que tamén aí, pois xa, por exemplo, sí que tratamos de buscar, ¿no?, de alguna maneira nesa curta, sí que buscábamos xa un pouco tantear que equipo íbamos a precisar xa para longametraxe. Por exemplo, aí decidimos que non íbamos a facer a fotografía, que íbamos a facer a outra persoa, ou por exemplo que íbamos a traballar un editor, ¿no?, un montaxista. Entón, axudounos moito para tomar certas decisións, aparte que xa traballábamos certas temáticas e a nivel plástico tamén certas vías, non, que acabamos de desenvolver na longametraxe, pero sí que nos axudou moito tamén a nivel de producción como a pensar en como desenvolver a longa, non? Entón, eso foi unha gran axuda, a verdad. Eu dicía que me sorprendeu, o sea, sorprendeu-me para ben a escolla do vestiario que levaban os protagonistas, porque, por un lado, non te saca da película, como cando ves unha película de época que dís, a ver, teria que ir un pouco máis sucio ou máis bello, e a vez é roupa normal que tú porías se estuveras nese contexto histórico, por decirlo de alguna maneira, non sei, eu estaba dicindo, pues, estaba mirando pa xente e digo, pues mira, se no, pos pés non me fixei, pero digo, joder, incluiría uns zocos e ya está, sabes? Non sei se me explico. Quero dicir, era completamente situacional, o sea, non sei canto vos levou escoller a roupa, se estaba despensando en dar esa sensación de realidade, se foi un pouco vamos a intentar que non se vexa o máis, pero a mí foi unha das cousas que máis me gustou. Sí, trabajamos con una diseñadora que se llama Atri Galván, que hizo como los patrones de toda la ropa de los hombres. Y pues mira, tenemos como referencia algo que nos gusta mucho de las pelis de Pasolini, y el vestuario, ¿no? Que de repente de la última etapa, ¿eh? No digo de la neorrealista. Que de repente pues tiene unos colores que no son unos morados, que no son los típicos que ves en el tópico de peli de época. Pensábamos todo el rato en lo de huir del cliché del yelmo y la barrica de madera, ¿no? Nos daba mucho miedo. Era como todo lo más alejado que pueda estar de eso, y buscando precisamente lo que dices, ¿no? Ropa que no, que sea verosímil, ¿no? De repente cosas que digas, pues ya te has ido a la tienda de disfraces, ¿no? Y la confeccionó ella, y de hecho, sí, había varias de las camisas que cuando las ves así en la percha te las puedes poner a día de hoy perfectamente. De feito, creo que tamén axudou moito o traballo de caracterización de Erika, ¿no? Que ao final é un complemento moi importante do que non se sole falar moito, ¿no? Esas maos, o maquillaxe das maos, por exemplo, o maquillaxe... o suor, o a suciedade da cara, non? Todos esos detalles que eu penso que, se están descompensados co vestuario, ao final algo chirría, non? E de feito, vamos, entre toma e toma estaba Erika aí xa, non? Como
volviendo a perfeccionar un poco todo esto. Pienso que también era como algo como a destacar, que siempre se nos olvida un poco, que es muy importante, tanto en la parte de las como de ellas, claro. Oye, eu teño unha pregunta máis. De todas as nominacións que tiñades nos Mestre Mateo, cal foi a que máis vos doeu non ter levado? Ai, non, doer non, Doer ninguna. No, doer, refírome. Cal foi a que dixestes mágoa? Porque esta estaba moi... Non pensábamos. Xa era un pouco que, vamos, non sei... o que tiñamos un pouco xa mente, nunca, ademais nos pasa sempre, que sempre que estamos, pero non por los Mestre Mateo concretamente, sino en xeral, normalmente a película vai a festivais, a veces vai a mostras, non? Que non son competitivas, pero sempre que son festivais non vas pensando que un festival unha premiación, non sei se me entendes, non? Esta ocasión sí que directamente era unhas premiacións, entón é un pouco distinto, pero é verdade que de entrada non é algo no que estemos, digamos, aí pensando de forma activa, sino unha circunstancia máis que pode darte unha sorpresa, pero simplemente eso, non? É axudar a moitas cousas, a promoción, a distribución, etcétera, pero... Eu teño que dicir que me gustou moito máis que Hierro, que están máis ou menos rodadas pola mesma zona. De feito, cerca, sí, tens razón. Eu teño a pregunta en canto a se vos considerades parte da etiqueta de Novo Cinema Galego, se pensades que é unha etiqueta desfasada que leva 20 anos en escena e que ao final non define nada, se vos considerades parte de algo que ainda está por definir ou se pasades de que vos definan. No, eu que conste que unha etiqueta, como ti dix, porque non deixa de ser iso, non? Pero hai etiquetas, digamos, máis homoxéneas, e esta ten a característica, digamos, positiva, de que abarca, digamos, un traballo moi heteroxéneo e moi rico, a meu modo de ver, non? E, de feito, abarca algo un pouco imposible, porque sí que é verdade que cada película é tremendamente distinta, e iso me parece como algo moi, moi bo que pode ter, e co que sí que podemos sentirnos moi, moi identificados. Aparte disso, con esta, digamos, familia un pouco, que é como toda esa xente que fai cine en Galicia, que presta apoio, digamos, a outras persoas, non, que é como importante que haxa, digamos, estes encontros ou esta forma de facer películas na que nos podemos axudar mutuamente, non? Eso sí que me parece as cousas máis bonitas, quizá, ou máis importantes que pode xerar isto que se tende a chamar como Novo Cinema Galego, pero sí, eso me parece que está, que importante, vaya, que exista. Eu quería falar con respecto á distribución, o fenómeno da distribución en sí, é decir, que a pesar da democratización que supón un pouco para os cineastas, etcétera, de acceder a medios que antes fai pois 20 anos non era doado, que había que recibir, digamos, unha subvención ou non se podían facer as cousas, pero que agora mesmo hoxe en día pois o mellor este tipo de filmes non teñen unha distribución que chegue o gran público, non? Simple sobreviven, digamos, en festivais ou o mellor ao final en Filming e cousas así agora mesmo, pero non credes que o mellor por parte das institucións deberías intentar que este tipo de cinema independente fose máis fácil de ver polo gran público, digamos? Porque senón a xente en xeral, digamos, que nin se entera o mellor de que existen este tipo de películas que o mellor al final pues, se fan, non digo no caso desta, ¿no? Pero hai películas que se fan e quedan ao final nun caixón. É dicir, se producen e non as ve ninguén, non? Sí, estaría bien que hubiera algo que no sabemos qué es, ¿no? De algún tipo de estrategia de mediación, ¿no? Porque al final la cuestión en esto no es tanto la película en sí, porque si miramos antecedentes históricos veremos cómo
películas de gran presupuesto y gran difusión tenían propuestas narrativas y plásticas muy, muy, muy heterogéneas, incluso rupturistas, sino la cuestión es puramente económica, ¿no? Cualquier producción industrial tiene más presupuesto en promoción que el presupuesto total de nuestra película. Entonces, es un poco iluso pensar que vamos a poder llegar al mismo nivel de difusión que cualquier película de estas, ¿no? Solo que se lo gasta solo en lonas y en papelería nuestro preso, ¿no? Entonces es como, bueno, estaría bien pensar cómo podríamos mediar en ese universo para que no fuera tan desigual, ¿no? Y también para que los exhibidores no fueran solo sobre exhibir películas que tienen grandes campañas de publicidad detrás. Pero cómo hacerlo es ya otro tema que no tenemos ni idea. Bueno, eu creo que a única maneira é que as institucións públicas se metesen un pouco, non? Nesa historia, na distribución, non solo na bueno, en dar unha axuda simplemente para producir algo, sino tamén despois para que eso que se produce se vexa, non? Non sei a forma, pero vamos que por exemplo, temos o caso bueno, que é un caso moi interesante que a Paco seguro que lle vai encantar, o caso de Ignacio Vilar, que nas pelis que fai, pois o que fai é negociar el directamente cos cines, o sea, vai en persona, se fala, bueno, se están os cines, joder, xa estás pillecho aquí outra vez. Me refiro que non ten, vai el mesmo negocia cos cines, bueno, pois o que sexa, pois se pon a súa película, vai coa súa copia e se pon pois o mellor uns días en Vigo, outros días en Coruña, outros días en Lugo. Non sei, é unha forma que atopou el, non, de facer esta historia, non? Pero ou que se crease unha axencia galega de promoción do audiovisual, que fixere algún traballo de promoción do audiovisual. Así como sí, refiro que hai moitos produtos que se quedan aí, se quedan nun caixón, dá pena, non? Que creo que a distribución é a clave, non? É que facer chegar estes produtos ao público en xeral. Que non simplemente pase con, pues, con algún que gana un Goya ou algo así, entón, claro, eso fai que, es decir. Sí, lo complicado también es pasar como que perdure, ¿no? Y el boca a boca es importante, así que a ver qué tal va este fin de semana para nosotros y a ver cuánto puede durar la película que sale como con unas 20 copias más o menos, y a ver si en alguna de esas 20 salas tenemos buen recibimiento. Que además fai sol, xa ha empezado el tempo, non sei. Pero más complicado. ¿Y en qué salas sabemos que en Galicia se puede ver esta película? Se publica hoy, va a estar en Santiago. Sí, en Santiago sí que va a estar en dos, no en Numax, donde se vaya a Peñero o sábado. Sí, y hay otro. Después se pondrá en los duplex, en Ferrol. Después, bueno, se irán hoy, de todas maneras, pero sí que presto que son unas cantas salas. Oito o así. Sí, en Galicia. Oito salas en Galicia. Las 20. ¿En Vigo? ¿En algún sitio en Vigo? Sí, en Vigo sí, seguro. Sí. En Vigo también. En Vigo va a estar. Mirad, una cosa que se me ve en la cabeza. ¿Cómo se tomaron en Canarias esta película? Porque aquí estamos falando a nivel galego, pero a xente oriunda das illas, como viron, como recibiron este filme? Pues te digo pasado mañana, porque se estrena allí mañana. Mañana es el preestreno allí, así que de momento no sabemos. Sí, te han pasado por lo Festival das Palmas, pero no pudimos estar, así que estivo moi ben, comparto o equipo, pero non estivimos un pouco para percibir a situación, así que mañá, pasado, será que... Sí, pasado sí. Y después el fin de semana ya están salas allí también, así sí. Que ya si nos tiran piedras ya les comento. Total. Bueno, pues ata aquí, o tempo que vos roubamos, que xa non é pouco, moitísimas gracias, Elena, Samuel. Desexábamos dende a Lobeira Today, dende Cinema Lobeira, dende Kino Cube, Cinema Caníbal e a Corte do Director
desexámosvos os mellores dos sucesos coa estrea de pasado mañá, que perdure en salas de cinema o máis posible, que iso será boa sinal. Darvos las grazas por ter pasado por aquí, por ter accedido a isto. Muchas gracias. No, gracias a vos, foi super agradable. Moitas gracias. Encantados tamén de coñecervos. Total. Moitas gracias. Nada máis, non sei se gravar algunha despedida así canónica para a xente, para poñera despois no YouTube, non sei. Como que? No, digo, xa dicindo eu, bueno, pues tal, moitas grazas, adeus, apertas, eu que sei. Xa gravarei. Grabo a... De repente fago así. Escoitaches iso? O que? Escoitei un ruido. Eu non escoito nada. Xa hai moito que partiron. Naquela viaxe cara non sei que terra. Pronto vendrán a por la vela. Colón nunca se irá sin ella. Bueno, pues nada máis. Muchas gracias. Sí. Gracias a vos. Encantadísimos. Non sei se usa a fórmula do teatro, non sei se no cinema se usa a fórmula do teatro de moita merda ou non. Sí. Usas. Siempre está bien. Sí. Jo, pues que vos vaya moi ben. Agardando eses datos, a ver como foi a cousa. Moita sorte. Os contaremos. Gracias, venga, Xavi. Muchas gracias. Gracias a todos. Chao. Chao. Chao.